Efectivamente, a pesar de deixala seguir exercendo, estas mestras seguían sendo vixiadas. Outra das mestras que estaba exercendo tamén aquí era Digna Portavales Fernández. Digna naceu en Maside, seu pai era Maximino Portavales e a súa nai era Elisa Fernández. Tras realizar e superar os cursiños de magisterio, segundo o plan da República, comezou a obter os seus primeiros destinos. No ano 34 obtivo o destino na Escola de Alcázar de Milmanda, en Acevedo do Río. Foi unha das mestras que aprobou a creación del Hogar del Maestro. El Hogar del Maestro creouse en Ourense e o obxectivo era aglutinar o magisterio. Era un hogar, bueno, era como un centro onde os mestres e as mestras compartían experiencias, intercambiaban ideas, prestábanse libros. Bueno, en fin, era algo que dinamizaba o magisterio. Estaba inscrita en Ateo, o que deu como lugar que fora represaliada xunto co resto da afiliación, impoñéndolle unha sanción de perda de emprego e soldo. Ben, abriuselle expediente de información, o sea, de depuración, porque a comisión tiña referencias da mestra de que simpatizaba co socialismo. O Guarda Civil de Celanova dixo dela: a juzgar por sus compañías, entre comillas, a juzgar por sus compañías y algunas conversaciones, sentía predilección por la política de izquierdas. Na mesma, cerro comillas, na mesma liña, o párroco de Alcázar de Milmanda manifestou, abro comillas, a raíz de las últimas elecciones defendió al marxismo en conversaciones particulares, revelándose al menos como simpatizante, y dicen que buscó algún voto para el partido, e que el pueblo la califica de izquierdista. Ademais, o sacerdote indicou que na escola ensinaba segundo o mandado, pero que prescindía de enseñar religión, patria e familia. Tamén tivo que dicir algo os cura de Maside, de onde era Digna. Dixo, entre comillas, de carácter meramente infernal, voluble e acomodaticio, con el mismo entusiasmo con que ahora grita «Viva España», daba vivas al marxismo y levantaba el puño cerrado cuando los del puño cerrado campaban por sus respetos. Cerro comillas. Non obstante, contra estas acusacións saiu en defensa de Digna o Dilo Alonso, o pai de familia de Milmanda, porque os pais pedíaselles un informe. Son moi interesantes, porque a gran maior parte dos pais falan ben das mestras. Os expedientes que eu teño revisados son moi poucos, son casi ningún. É dicir, asinan todos a carta. Todos os pais asinan a carta, aparecen todas as asignaturas. Ben, entón, eles din que a mestra sempre tivo boa conduta. Pero un dos informantes volve a insistir en que ela estaba afiliada a Ateo. E, polo tanto, Digna fai este prego de descargos. Ela vai aí argumentando e quere defenderse. Ela está soa defendéndose prácticamente. Unha muller que ten que buscar a maneira de que a libren deste castigo. E entón presenta os seus avais, informes, onde poden dicir que ten unha conduta irreprochable. Aínda así, considerouse por parte da Comisión Depuradora que Digna tiña simpatías cara aos partidos da Fronte Popular, e en especial dos marxistas. Polo tanto, é que estaba afiliado a Ateo. E entón, o que decidiron foi desterrala dentro da súa propia provincia. É dicir, non a sancionaron si emprego e soldo, pero si a obrigaron a trasladarse á Reigada de Manzaneda. E ali tivo que ir esta mestra. Xa por último, vou falar de Ángeles Barbosa, porque claro, non podemos falar de todas as mestras, porque aquí centro menos de Ateo, pero hai varias mestras fora de Ateo que tamén foron sancionadas, a mellor por a súa afinidade ao galeguismo, por ser mulleres ou por ser, moi notables nas súas ideas. Ángeles Barbosa naceu en Ourense, era mestra, obtivo o título en 1895, en 1898 xa estaba exercendo en Vilariño, en 1900, vou me saltar algunhas cousillas,
Bien, en 1933 estaba destinada na Escola de Moreira de Cañón, no Concello de Celanova, e despois veio exercer a de Celanova. E apareceu nas listas de ateo. Instruíuselle. E aí teño o carné. Este era o carné que tiñan os membros de ateo. Esa é a primeira portada, pon carné de identidade, chamábanlle, a ateo, e entonces, bueno, aí aparece desgranado, Casa del Pueblo. A segunda páxina aparece o número de filiación, entón Ángeles Barbosa tiña o número 85, e aí aparece os seus datos. Despois aparecen os anos, e según van pagando, van sellando. Aparece por meses, e según van aboando a cuota, pois iban levando un sello. Na última páxina aparece os principios da ateo, o que pretende, as súas obxectivos, e despois xa, ao final, a contraportada, un caderniño, non? Bueno, pois, instruíselle... Aquí vamos... Ángeles empregou, bueno, ela foi acusada de pertencer a ateo, e para ir resumindo, foi sancionada pola comisión depuradora e trasladárona para a Escola da Beira, lá lonxe. Pero ela, ante a súa desesperación, porque eso podía non facer, sí, mandaba de novo á comisión depuradora un escrito solicitando a benevolencia ou a clemencia, para ver se podían revisar de novo o seu expediente, bueno, para librarse desa sanción imposta. Entón a comisión, unha vez que recibe esta petición por parte da mestra, e por iso digo que estas cousas se dilataban moito, a comisión chegou a decir, determinou que non acusaba a mestra de falta de religiosidade. É dicir, non puña en dúbida que Ángeles Barbosa non fora religiosa, pero sí que simpatizaba con las izquierdas, a las que votó en las elecciones, y que es cierto estuvo afiliada al ateo, como se justifica con el carnet de dicha agrupación marxista. El que suscribe entiende que no existen motivos suficientes para trasladarla entonces de la escuela, pero, sin embargo, quedará inhabilitada para cargos directivos y de confianza. Claro, isto constaba no seu expediente. Definitivamente, Ángeles pode regresar á súa escola. Entón, para rematar, quixera decir que, bueno, que estas mulleres, sí, non sufriron cárcere, non sufriron un cárcere físico, pero eu coido que sufriron ese cárcere metafórico, simbólico, desa opresión, desa constante vigilancia, e, polo tanto, bueno, pois me parece que tamén podemos recordalas e telas na nosa memoria. E aquí remato a miña comunicación e agardo que fora do seu interés e se aportara algo. Moitas gracias.